Os actos oficiais da ofrenda do antigo Reino de Galicia ao Santísimo Sacramento comezaron coa recepción da alcaldesa de Lugo a delegada oferente, a rexedora de Mondoñedo. A cidade de Lugo acolle as 7 cidades do antigo Reino de Galicia, os representantes das institucións que creo que debemos de conmemorar o que é o noso pasado, a nosa cultura, a nosa tradición, porque é unha seña de identidade e poñer en valor todos os pasos e logros adquiridos nos últimos anos en pro para favorecer un Estado democrático, un Estado de Dereito. Acudo a facer ofrenda en representación da miña cidade como cidade do antigo Reino de Galicia. Por suposto, para min é un orgullo, non? Acudo por segunda vez, dado que no ano 15 non era o turno que lle tocaba a Mondoñedo e ante a ausencia de outro rexidor, tiven tamén o privilexio de ser convidada. Autoridades civís e militares cos alcaldes e representantes de Lugo, Mondoñedo, Ourense, Tui e Betanzos desfilaron pola Praza Maior cara á Catedral. No interior da Sé, a comitiva instalada no coro foi recibida cos acordes da marcha do antigo Reino de Galicia. Dende o século XVII, a Catedral de Lugo acolle a ofrenda cos mandatarios das 7 cidades do antigo reino renovan por quendas rotatorias anuais. A ofrenda do antigo Reino de Galicia ao Santísimo Sacramento permanece vixente porque seguimos sendo maioría aqueles que defendemos o noso valor como pobo firme e asentado nas súas raizames. É unha tradición secular con raizame na veciñanza. La vivo desde que era niña, la vivo con mucho entusiasmo, con mucho cariño y la llevo mucho en el fondo del alma. Rematada a cerimonia relixiosa, saiu a procesión do Santísimo que ten o privilexio de permanecer exposto todo o ano na Catedral lucense. Venimos una excursión y aprovechamos para estar en la catedral, vimos la ceremonia preciosa, la catedral preciosa, y venimos con los pétalos desde Marín para echársela al Santísimo. Dende a praza de Pío XII, o cortexo fixo un animado percorrido polas rúas con música e danza tradicionais.